Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7:05 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo para todos e todas vos que nos estades vendo desde a casa, o cal agradecemos moitísimo, así que gracias por estar outra tarde aí con nós. Por certo, se non nos seguiden nas redes sociais, xa sei que o digo, levo 900 e pico tardes dicindo, así que facedeme o favor de seguirnos, porque aquí teño que seguir dicindo isto, así que seguídenos en @voltascoprato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, son maravillosas. E atención, porque hoxe, ven a xente boa, a xente guapa, a xente cociñeira. Vamos recibir cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Vos na casa non sabedes, pero fervíalles o cu aos cociñeiros, No. Ostras, vinte apurado, No, Vinte un pouco apurado. no, viche mal. Vin mal. É que era un optometrista. Sí, no, é que vinte correndo así, Porque eu sempre corro un pouco para salir a tope. da túa zona de confort. Fago así. Para cantar, que tal estás? Moi ben. Ben, Ben, sí, ben, ben. todo o día de hoxe ben? Moi ben. Todo tranquilo? Bueno, tranquilo. Eu hoxe estou ben, Tranquilo non, fun ao hospital hoxe a mañá e flipei Como? ca caravana que había, Ah, fucho ao hospital, había caravana para ir ao hospital. Pa ir, pa sair, Pero no de Santiago. no Santiago, no Ah, Chus. tiñas- Increíble. É que Increíble. a xente ten o vicio de ir ao hospital. No, pero fomos todos a la vez. Bueno, pode ser, Unha foches locura, cedo, non? Unha locura. No, a Ardez, que é a peor hora. Ai, é hora mal eso, sí. Eu teño que ir o xoves, terei caravana. Por vai antes. Xa Ou teño- despois. Xa teño un pouco de medo, entón. Bueno, Xulio Mato pasou polo hospital, parece que todo ben, non? Todo ben, todo ben, o por suerte. chequeo completo, Moi sí. ben, moi ben, Fixeron sí, a sí. revisión dos 150.000 kilómetros, todo perfecto. Pensei que iba a decir os 150 anos. Ya tamén podía ser. E Lucía, ti toca che revisión ou non? No, eu ben. Estás ben? Non che toca? Non me toca. Ainda estás en fase de garantía. Sí, a estou piques. Buah, en garantía. Por Veño qué? con garantía É coreana. desas que hai como é. Que ten máis anos de garantía. Ves ben, non ves perfecta. Sí. Ostras. Garantía ampliada. Que maquinote, Viches? Porque pagaron a garantía, a extensión de garantía por ti. Exactamente. Claro. Bueno, todo ben? Bailo seguro de accidentes, todo ben. Exacto, todo ben, sí. A familia, todo ben, genial. Boa, teño miña nai con catarro. Pero que me non é dis? gripe, non é COVID, pero un catarro des que tumba. Bueno, está así medio país, non? Pero está ben. Sí, estará na cama mirándonos. Ah, bueno, pues mándalle un bico. Chao, ma. Pero Hola, má, de Lucía. pode ser un pouco máis cariñosa con tua nai. E mandarlle un bico dicindo o nome de onde é que se mellore. Chamolle má. Hombre, eu chamolle mamá. Xa. Claro. Pero tua nai como se chama? Pura Muñiz, mellórate, mami. Aí está, un pouco de cariño pola nai, digo eu. Bueno, veña, vamos cociñar, señores e señores, a ver que nos trae José Antonio da Coruña. Boas tardes, son José Antonio desde A Coruña. Son moi fan das croquetas. A ver se sodes capaces de facer unha croqueta de ensaladilla. Ou se non é de ensaladilla, calquera outra cousa. De churrasco, o que se vos ocorra. Estou aburrido das croquetas tradicionais de xamón ou de polvo. A ver se me sorprendedes. Un aplauso para José Antonio. Atención, porque dixe unha cousa moi interesante, Que conste que dixe unha cousa moi interesante. José Antonio pediu se había a posibilidade, nalgún momento, algún día, que teñamos cruzados os cables de facer unha croqueta de churrasco. Eu collo o guante, un día fago, de verdade, Guau, facer- Hoxe non, que non... E de ensaladilla? Ese é máis complicado. Esa deixo para Lucía. Ese é máis complicado, pero a de churrasco, O churrasco, cuidado, eso pode estar bo, Que farías, de tenreiro ou de porco? De porco. De porco, Sí, porque é máis fácil, máis xugoso. Máis xugosa. Bueno, non Pero é- co criollo, E chimichurri. Ai, co criollo. Ostras, Qué rico, Cuidado o invento, a croquetas de criollo, croquetas de churrasco, Bueno, chimichurri e Antonio, criollo. Antonio, ahora a nosa receta vai parecer un Pero lixo. escoita, Pero a acórdate túa. de patenta a ti, acórdate de patentar a ti. Está reservado. Xulio Mate, vamos facer, veña. Cachopo. Pero o verano gustado decir churrasco. Pero cachopo. Está casi ao nivel, Cachopo, eu quero impresionar. Ostras, aquí, e como vas hoxe, facer? a ganar. Voucho dicir despois. Pero teño o meu bisté, o xamón, un queixo azul que non é o cabrales, collín un máis suave para que non sexa o que mande na croqueta. Vale. E despois unha croqueta tradicional, pan relado e ovo. Croqueta de cachopo no voltas co prato. Estará a xente sorprendida? Seguramente, sí. Porque estas cousas non pasan. Pero a ver que trae Lucía para loitar contra Xulio Mato. O meu sí que vou sorprender, eu vou facer unha croqueta de pizza. Pero que vos pasa? Estades ben da cabeza, ou? Estou xa pensando na de ensaladilla. Pero como faz a masa? Concéntrate ahora. Non, a miña pregunta é como faz a masa da pizza? Xa o vas a ver agora. Vas facer masa de pizza dentro da croqueta, ni de coña. Non vou darlle a croqueta sabor de pizza. Pero non sabor de masa de pizza.
Masa Oreo. fina, Pero a masa... masa de pizza sabe a masa. Masa fina, masa Chicago. Que máis? De pizza margarita. Sabor de pizza margarita. E como faz? O sea, que ingredientes leva iso? Tomate, orego e queixo. Nada máis? Principalmente. Que máis Vaya queres? trampa, non? Logo trampa. Trampa é dicir que de cachopo que se de tenreira, normal. Vale. Pero, cachopo, Vai haber pique, porque sabedes que normalmente a Que faltona, croqueta é algo que nos gusta moito e sempre nos gusta máis a que máis probamos na vida, non? A da nosa mamá, papá, tío, tía e demais. Así que a ver quen gaña esta batalla de croquetas. No Voltas co Prato facemos croquetas, evidentemente, no programa. Marchamos con Xulio Mato. Vamos alá. A ver. Bueno, outro día escoitei a un cociñeiro que dixo con moita razón que iba a facer o segundo mellor prato. O sea, pois imagínate, neste caso as croquetas. Vamos a facer as segundas croquetas máis ricas do mundo. Despois das As de- primeiras son as da abuela ou mamá de cada un. Vale? Exactamente. Ui, que susto, pensei que me quis que hacer o coitelo. Digo, empezamos, ben. Bueno. Primeiro de todo, vamos poñer a manteiga a desfacerse, Porque vale? non pode haber un prato de Xulio Mato. No, non hai croquetas Sen sin manteiga, manteiga. perdona. Non hai croquetas sin manteiga. Vale. Non hai bechamel sin manteiga. Vale. Entón, chamaremos de outra cousa, pero vas bechamel. facer unhas croquetas de cachopo. Entón, mira, temos isto. aquí un bistec de tenreira. Ti ben sabes que o cachopo é... Son dos bistés Sí. recheos. Entón, nos que vamos a facer é coller este bistec, vamos a quitar estas ternillas que ten aquí, porque Que non é ricos agradable están os atopar bistés de despois. tenreira, Home, pois claro que sí. Eso que é cadeira, un de- Ese que é... Isto debe ser cadeira, sí. Oh, Ese é que- é galega, millor. Ese é Teño galega fichao- suprema, millor ainda. Teño fichado porque miña avó sempre nos fai destes bistés e sempre di collín cadera pa vos. Claro, a cadeira é a croca. Sí, por eso, collín. Están boísimos, Home, claro, están moi tenros, Sí. pero o que sí que é certo que cando estamos comendo bistec, estas terniñas non nos influen, Pero para as croquetas pero sí. para este caso sí, porque o que vamos a facer ahora, mira, é o seguinte. Vamos a cortala, si, move un poquinho Xa lle aí. dou eu, non te preocupes. Vamos a cortar en tiriñas moi finas, Vai ser que fagas. que vamos a saltear nesa manteiga, despois vamos a retirar e vamos a engadir ao final de todo. Para ter ese toque da carne. Xa na propia bechamel. Claro, Vai ter o toque. claro, da vai ter na bechamel vai ir a carne, o xamón e o queixo. Moi ben, truco bo de Xulio Mato sería un super consello, non o sei, despois preguntaremos, pero vamos a recordar á xente da casa que nos chame ao 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que nos podedes chamar para o que queirades. Que vos dá a gana de dicir que hai croquetas máis interesantes que esta de cachopo, a de seguro. churrasco e demais. Por vos, chamade a Voltas co Prato, comentade con nós, porque quero saber que croquetas raras probou a xente. Sí, sí. Que nos conten que croquetas raras probastes vos. Isto que Como non é se eso? queime, No, vais non se queime. queimar. Mira, vamos a meter xa Vais esta queimar. carne para Bueno. que se nos vai facendo aí. Tamén repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra na Voltas co Prato da televisión. Das croquetas. As croquetas, exactamente. Buah, de churrasco, iso teño De tamén. churrasco, Eu, como eh. ben dixo Lucía, xa estou pensando no Eu- de churrasco tamén. A min quedou máis na cabeza xa. Mira, isto simplemente vamos a pasar un pouquiño, porque non queremos que se nos seque para que este ben terniño despois. Vale. Despois, co calor da bechamel, vais a facer un pouco máis. Pero é para que solte tamén un pouco de xuga e Claro, quede aí. e que nos quede aí o sabor, porque aquí é onde vai ir a bechamel, eh? Bueno, Moi rico, eh? vale. Moi rico. Mira como ule xa. Ti crees? Sabes que estes días está por aquí o xefe. Sí, Ti crees que o xefe vai querer probar as túas croquetas? non sei. O que non sei, home, se o público lle deixa, É que público xe non temos. pois entón vai ter suerte, Vicente. No, é que creo que sí que eu creo que lle gustan, Home, A mí dá a sensación de que sí. home, claro, que isto, pero a que non lle gustan as croquetas? Eso Claro. sí que a persona que non lle gustan as croquetas é porque ten algún tipo de intolerancia. Sí, pero hai xente a que non lle gustan todas as croquetas. Bueno, eso é verdad. Porque a bechamel pode ser mala. Tamén hai croquetas moi malas por aí. Tamén, adiante. por eso Tamén digo. as hai espectaculares, eh? Sí, Eu outro día comín unhas na casa de Lucía moi boas. Na casa. Sí, na casa, no restaurante. Moi boas. Xe dicía eu, a esa festa non me invitou. Vou facer espionaxe en deste. Entón, mira, xa temos aí, mira como empeza a dourar aí, entón vamos ca bechamel, unha bechamel normal e corriente. Vale, vamos Moi a dar ben. aí. Ves, pues xa quería empezar a agarrar. O sea, que teño levantado, para que non se nos queime. Sí. Entón, Moi ben, pois vamos a deixar aí. a Xulio Mato aí preparando a súa bechamel das croquetas de cachopo. De cachopo, De cachopo. E marchamos con Lucía Vázquez que vai facer croquetas de pizza. La pizza, ay, de vez en cuando. A ver, non quero ter ningún conflito diplomático con la bella Italia. Vale. Entón, para non ter ningún conflito diplomático, quero que me expliques moi despaciño por que van ser de pizza. Porque van saber a pizza. Na máis. Claro. Vale. Levan ingredientes da pizza. A pizza non leva patacas. As patacas son para acompañar a pizza. Que non acompañan a pizza con patacas? Caquera.
É que sabes que pasa, Lucía? Que Ata te que se fixo un refrito. acompañan a todo, Entón esto está moi Galicia. subido. Onte enseñelles aquí un sofrito que fixen un fin de semana, Ah, sí? Sí, entón Que está... ben chegou. Está a full. Quedou espectacular, Estás orgulloso. Estou moi orgulloso. Se che ve. Que sofrito, 34 Que anos levaba? para fazer un O sofrito ese había lle gustar ao xefe tamén, Ui, que sofrito. Mira. Esto, aquí temos a arroz plantexada, mira. Manteiga e fariña. Buah. Manteiga e fariña eu fago a partes iguales. Ahora, vende pimenta. Botaslle moitísima pimenta. Non é tanta. Pero porque bótala sempre ou nesta receita en particular? Sempre lle boto. Ah, As vale. croquetas sempre lle boto vende pimenta. Vale. Noz moscada. Ah, é verdad, eu tamén comí unha croqueta no teu local outro día. Ai, sí, é verdad. É verdad. Que me deches unha croqueta porque che De sobraba que dunha era? ración. De que me... Sobraba dunha ración. En vez de poñerlle de máis, dix, va, poña aí ao cañota só. Mira, xa te atendo porque teño bo corazón. No, de que era? Ahora non recordo de que era. Pois había de ser de setas con queixo azul, pode ser? Sí, de setas con queixo azul. Moi ricas, Que rica estaba, Que rica estaba esa croqueta, Ai, a bichamel moi ben, Mira. Suaviña, moi ben. Pois eu a bechamel Non fago está así, importando, que te digo. partes iguales de manteiga e de fariña, e despois por 5 de leite. E hai fariñas que queren un poquinho máis de leite, se queren un poquinho máis, O sea, añadimos un poquinho máis, pero por 5 de Se leite. lle botas 200 gramos, imagina, de fariña, botaslle 1 litro de leite. O sea, 200 mil gramos de leite, non? Sería? Sí. Vale, vale. Vale, vale. Tomate concentrado. Moi ben. Pois creo que vou chamar a José Antonio para que vexe isto, porque en teoría é o especialista en croquetas. É o posible inventor da croqueta de churrasco. Cuidado, Bueno, Cuidado. a croqueta de churrasco ten que ser... O problema desa croqueta é que... Que na vas patente. facer churrasco aposta para facer croquetas? No, pero co que che sobra do churrasco. Cando sobra churrasco? Hai algo Sí, que sempre sobra, sobra, Se non sobra, que non chegou. Sí. Bueno, veña, vamos chamar ao noso convidado. Recibimos con un aplauso a José Antonio da Coruña. Un aplauso por él. Hola, José Antonio. Rapaces. Ostras, por favor, arrímate aquí, arrímate ti diante, por favor. Eu sácome o chapéu o sombreiro ante unha persoa que propuxo unha croqueta de churrasco. Home, hai algo máis galego que o churrasco? É que o resto de croquetas Sabes que pasa? O resto de croquetas xa están inventadas para os produtos galegos, como a croqueta de cocido. Sí, Pero de churrasco, A nadie se lle ocurriu. A de tetilla. eu aí, ves, a de tetilla xa está tamén probada, tal, Sí, pero de de queixo de churrasco... San Simón. Tamén, ves. Pero de churrasco a nadie De churrasco se lle ninguén, ocurriu. Cuidado. A nadie. Pois, Lucía, ti vas facer unha croqueta de pizza. De pizza? De pizza de churrasco. Hai pizza de churrasco, que conste. Pois a verdad, podería hai? facer de Pizza pizza de está moi churrasco. boa, está moi boa, sí, sí. Todo que leve churrasco non ten fallo. Botalle un poquinho de chimichurri xa enganas a Chimichurri non xente. sei, pero ourego, mira. Aí vai. Porque esta croqueta leva tomate, queijo e ourego. A casquiporro. Moito, Entonces chamaremos ya cropizza, ¿no? A Exactamente. cropiza. Cropizza. O pizza croque. A mí me gusta. Non damos pa máis, neste equipo non damos pa máis. Temos- Non pidades máis, estamos No, así xa. é o que hai, é o que hai. É o que Pero hai. mira O que hai aquí é bechamel, o que mira hai. que fina queda a bechamel que diste. Bueno, o levar pero- tanto tomate, pero... Non é vela, é que tamén hai que ulila. Exactamente. Que che parece a... Bueno, en momento a idea de bechamel e da Gústame. croqueta, gustache? Gústame, sí. A textura que ten é moi boa e o que está ulindo gústame moito. A ela gustalle facer unha bechamel líquida. Si que sea... Tampouco moi líquida, No, pero cremosiña, bueno, pero non desas cremosiña que sí. abres e se caen. Senón... un pouquiño máis camel. Sí, sí, sí. Esa textura correcta. Ti, Pero José, una pizza, ¿eh? ti tiñas un blog. Pizza. Sí. Tiñas Rutas e restaurantes. Exactamente, rutas e restaurantes. Entendo que probaches moitas croquetas na túa vida. Alguna que outra, Alguna sí. que outra. Que ten que ter unha croqueta para que ti digas esta vai ben encamiñada. Primeiro, que teña un recheo contundente. É dicir, xe de xamón que teña xamón. Que lle encontres, non? O sabor, o tropezoso, o que sexa. Exactamente. E por fora que este ben rebozada, Oh, que rico, pero que non este aceitosa. Claro. É dicir, non pode manchar o... É que a xente bótase moito á freidora. No, E despois... hai que freír, oye, ten que levar o seu aceitiño, a súa calidad de aceite de Quiroga, a ser posible. Oh, que rico. Hai que... Calidad.
Pero que non quede despois desas que pasas así e Sí, te queda todo pengaso. que as pos encima do papel de cociña e encharca o papel de cociña, Exactamente, tens que coller o rollo inteiro. No. Vale, gústame. É que quede ben crocantiña despois cando sacas do aceite. Por fora dura e que mordele trisque. Está me entrando ganas de croqueta. Venga, vamos a ver de Xulio Marte. Arrímate, Xulio. Antonio, benvido. Graciñas. Bueno, eu vouche facer de cachopo. Non se me ocurreu o churrasco, pero para a próxima prometo, Tamén me Bueno, gusta. mira, xa teño a bechamel. Eu fago a bechamel xusto ca mitad de cantidades que Lucía. 100 e 100. Vale, queda un poquinho máis lixeira a cadela. E mira, xa teño aquí, xa levantei todo o que se agarraba da carne de tenreira, que pasei pola tixola, xa temos toda levantada. Como lle podemos chamar esta croqueta? Crochopo. Crochopo, por exemplo. Crochopo. Perfecto. Madre mía, que un divulgador este fantástico. O cacho croquet. O cacho croquet. Xa faz Vamos grande. facer unhas cacho croquetas. Vou intentar faceres un poquinho grandes, que a mí gustame grandes. Mira, Entón, ahora cacho croquet. xa temos a bechamel, vamos a apagar. Tamén Vale. tempo arrecendo. E ahora vamos a... Amar Aquí vamos a botar, mira. botache o queixo. No, vamos a botar ahora o xamón. Xamonciño. No, esas manchas que ves aí é o que estaba agarrado da carne. Vale. Xa levantamos. Porque Vamos lo que a meter fixo aquí foi tamén primeiro meter a a carne, tenreira, sacamos un poquinho claro, de meteu tenreira. unha aí, fixo na manteiga para que lle quedara, claro, para que lle quedara o saborciño, Claro. exactamente. Entón así vamos ter moito tropezón, como che gusta a ti, José Antonio. Correcto, sí, Mira, moi e ben. agora vamos a botar un queixo azul, que non é un homenaxe a Asturias, pero non lle vamos botar o Cabrales, porque é Cabrales. moi fuerte, pero un queixo azul de supermercado, que son un poquinho máis suaves, pero van lle dar ese toquiño ácido tamén. Sí, porque se moi potente tamén pasa Claro, por senón encima. Invade todo. Aquí non queremos que mande ninguén, queremos que sexa unha croqueta democrática. Unha sinfonía, unha sinfonía. Unha sinfonía, eso é, moi ben. Ti vai apuntando as Unha palabras. José croqueta Antonio. democrática, estamos facendo hoxe unha volta escoprata. Atención a Xulio, No, pero atención. tienes que te quedar cos términos que dijo José Antonio. No, no. Este sí que é divulgador. Pero gustoume. Moi Mira, interesante. entón agora desfacemos un pouquiño. Isto xa fora do lume para que non se nos agarre, vale? É simplemente disolver, mira que queremos Sí, que se son. desfaga, sí, que faga. É que é un mira, tropezón, sí. A más o queixo vai dar ainda máis untuosidade. Eso máis- xa se pode vai ser coller máis fácil de traballar, cando o pan enfríe. pa... Isto xa vale así, Así, xa directamente, xa nin Xa roces, botas nin unhas nada. patacas fritas e de salsa, punto, xa iso. incluso con as patacas crudas. Está. O que Bueno, faga pues falta. Antonio, tesme que dicir cal das dúas levabas para a Coruña si non tiveras... Bueno, si tens que escoller, tens que levar unha agora sin probar. É que non pasaban do mesón do vento, Non chegaban. Está aí ao lado, para que non saiba, está aí ao lado de Ordes, isto está aí. Caducan polo camiño. Caducan polo camiño, Entón, exactamente. hai que comer antes de que cheguen a Coruña. A verdad que as dúas propostas son interesantes, e son distintas do típico. Pero non son de churrasco. No, eso ao seguinte programa. Pois pues vouche pedir que vayas á zona de seguridade e despois chamámoste, vale? Gracias. Un aplauso para José Antonio. Aí está, José Antonio. Continuamos con Lucía, porque Lucía ten moitas máis cousas que contarnos, así que, Lu, que? Vas a refriar o que? Están aquí. Ah, xa refriou. No, Ah, estás a refriando. sí, están arrefriando. Metémolas na nevera Vale. Ah, espera. E sai así da neveira. e sai así da neveira, Perfecto. arrefriadas. Canto tempo estiveron na neveira? Hasta que arrefríen. Depende de como teñas a temperatura da neveira, pero bueno, tres horiñas o mellor queren Pero hacer para... non as podes meter quentísimas na neveira, non? Tens que deixar que enfríe un pouco. No, hai que filmalas a pel, así como estaban, cociles pegadiño, para que non faga costra. E despois mételas na neveira. Eu meto así inmediatamente, canto máis rápido enfríe, mellor. Ti mandas, ti subir a temperatura da neveira, non pasa nada. Moi ben. As neveiras de ahora son boas. Vimos en directo o cambiazo de Lucía de quente a frío e imos ver a Xulio Mato ahora. A Bueno, ver. pues, vas ver o meu tamén. Ah, sí? Simplemente es un cambiazo. Home, claro. se non- Marcharon á neveira. Mira, Oh, incluso un cambiazo que non tiña o mesmo tamaño de Chirma. Si tú me llamas, nos vamos pa tu casa. Aquí ca- Comemos ¿Qué? un cachopo ¿Qué? con cecina cachopo? y queso cabra. comemos un cachof, un queso cachopo cabra. con- Queso cabra. Queso cabra, dixo. Muy bien, muy bien. O tema, que se non me dá tempo, mira. Vale, Masa quente, sí. Masa fría. masa fría. Moi ben. Vale, está guai para traballar, mira. Vale, entonces vas a empezar a bolear, non? Vamos a empezar a preparar, sí. Perfecto, por mientras estivar boleando voulle contar cousiñas a Galicia. Moi ben. Porque, señoras e señores, hoxe cociñamos croquetas. Ai, a todos se vos puxo un sorriso na cara, Porque nós, igual que o José Antonio, somos moi fans das croquetas neste programa, aínda que pensemos que as croquetas son máis de aquí que o xamón. Non é tal, As croquetas son francesas, sí. Un señor chamado Louis de Bechamel era o encargado da cociña de Luís XIV e dis que el mesmo ou alguén do seu equipo creou a salsa que leva o seu apelido, Bechamel.
Máis adiante, outro chef tivo a brillante idea de recubrir ese bechamel dunha capa crocante. É menos mal, As croquetas podemos facelas de todo, pero o que máis nos gusta é facelas de restos. De cocido, de xamón, de chourizo. Pero como as cabezas non paran, xa hai croquetas de tortilla, de chocos, en tinta, de lentellas. José Antonio quería unhas de ensaladilla, pero hoxe os cociñeiros puxéronse creativos e xa vedes. Non perdades ollo e contádenos cales son as vosas favoritas, como sempre, en @voltascoprato. Imos con Lucía, veña. Lucía! La pizza, ahí de vez en cuando. Boleando, Lucía Vázquez facendo as súas croquetas de pizza margarita que estás facendo con rebozado de panko, non? De panko. Como me gusta a min. A min gustame máis que o pan relado. Sí, eu paso directamente a croqueta ovo e o panko. Porque hai xente que fai de outra maneira, non? Hai quen lle pon fariña primeiro, Sí. que fai quen prefire facela cun rebozo de quicos ou de Tampouco está mal o de Kiko. de cereais ou de pan relado de toda a vida. Tampouco está mal. A mí o do panko gústame moito, porque pareceme que pechas moi ben, o sea que é máis difícil que se abran, As que co pan patacas estas que relado. vas deixar que se queimen, ou mira, veles. Veles ou queres que saque o de... Pasou chas, mira. Ui, vaya bloque. Ui. Como eres, Non lle fagas caso, Lucía. Como eres? É que se me fixeron moitas Mira, do centro, que pasou fixéronse aquí? unhas e as outras non. E as outras non? Pero aquí que pasou? Pasou que non sabes cociñar. Ai! Mira, pai, ala, vai. Espera. Si que vas deixar as que non están queimadas para que se queimen. Non están queimadas, están douradiñas, tampouco te pases. Vaya desfeito fixetes. Están douradiñas. Vai atrapallado. Mira, ainda vou meter unhas poucas. Eu a ver creo que se isto non fan. se pasara nunca no programa, non? Eu creo que sí, Vas facer patacas normales porque Non che quero quedou sin mentir, patacas das súas. Imos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa por 50 euriños. De que son as croquetas que fai hoxe Lucía? De pizza margarita. Isto non é broma. Se hai alguén que se está metendo agora no programa... Estás ben, ou? Eu sí. Se hai alguén que se está metendo agora no programa, que está vendo aí patacas fritidas, non son patacas o que vamos facer. Vamos facer unhas croquetas de pizza margarita. Sí. Polo tanto, de que son as croquetas? De pizza margarita. Vale. 664-4834-19. 664-48... Xa non sei, 19, xa non sei o que dixen. Por favor, ignorad estas patacas. Estás ben? Non, quero que ignoredes estas patacas. Vale. Mira, pai. Pois eu creo que van a estar boas, Bueno, Despois non veñas a pedir patacas. Porque vexo que teño ese aceite on fire. vale, por vou marchar porque vai saltar todo. Non, espera, o que non te No, salta. no, que va. Mira como Que botou va? unha. É mellor que vaya indo. Non vai, non salta, mira. É que vamos iso probar. está... Vale, espero porque me manda a jefa. Que, non saltou nada, é que... Ai, madre mía, que mixiricas. É que salta vos todo aquí, Non saltou nada. Dadesme medo. Mira. Ole, moi ben. Un pouco volcán, sí. Bueno, veña, vamos con Xulio Manto, está facendo as súas croquetas Lucía, a ver como van as de Don Julius. Pues mira, están son grandes, súper delicadas e súper Son cremosillas. un pouco Entón, como as fai miña tía fai así, co Xulio? cual Así ten un a la- poquinho máis de dificultad. Ahora, mira, cos dedos, collemos así unha parte, xa botamos directamente, mira que como está de pegañenta, pero axudámonos co pan relao. Vale. E volea la Isto hora. vai, pan relao, ovo, pan relao, vale? Damos Vale. a forma, pero están hiper cremosas, a ver se temos suerte e non se nos abren, que eu creo que non. E daqui xa vai directamente o ovo. O peor que che pode pasar é que sexan excesivamente cremosas e que se abran. De que se abran, claro, eso no peor dos casos, pero penso que non vai ser, Vale. E ti, que rebozas distinto, rebozas para que selen mellor ou porque o porque che gusta máis a ti eu así? voume a pan relado, ovo e pan relao, unha para que quede unha corteza ben crocante e que sexa un pelín máis grosa para que nos aguante Vale, que se sepa o cremoso xamel dentro. para que... Claro. Como é máis... Eso. Vale. Metémoslle así. E agora tamén con moito tino, o mismo, aquí salteamos un poquinho. Temos aquí xa nesta fuente pan relao, para que non se nos peguen, e vamos para Boa, aí. son grandes, Son, non dixemos que eran... Tamaño cachopo. Claro, Tamaño cachopo. cachoquetas. Sí. Cachoquetas. Aí, eso, con cuidado, para que non nos rompan, porque son grandes, e vamos botar a fertir. Xa, eu penso que xa estará. Ese aceite está, poña a man por riba. Sí, mete o dedo, cañotas. Botaste unha, por favor. No. Madre mía.
Non vou meter unha, que non. Librache da mili, Está quente. está, non? Pero si tampouco fixeches. Xa, pero eu non lle teño medo. Non está quente. Está en proceso de estar quente. Madre mía. Está casi quente, Xulio. Bueno, vamos deixar esa e vamos esperar 2 minutinhos a que queza, vale? Ves, está... Eu sabía ben o que dicía. O único que tiñas que mirar era se estaba quente o aceite. Madre mía, que desgracia para unha casa este chaval. Está perfecto. Non podo facer eu todo neste programa. Non far nada. Aí está. Toca por aí. Hai que repartir cartos. Marchamos con Lucía. Bota palí. Bota palí que me fartou mal. Vamos. Marifé de Lugo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben, encantada de veros e saludaros. Bueno, encantados nós de que chames, por favor. Faltaría máis. Mira unha cousa, entendo que és de croquetas, non? Eu son de todo, Virgen Santísima. Vale, Marifé, hai algo no que Virgen Santísima non sexes ti deso? Algo que non che guste? No, váleme todo, prácticamente. Vale, incluso o fígado? Incluso. Xa sei que a Ostras, ti non, cañotas. entonces, eres unha muller con moito gusto, Con moito gusto, sí. Bueno, veña, dime por 50 euriños de que son as croquetas que está facendo hoxe Lucía. De pizza margarita. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Marifé que leva os 50 euriños do Voltas co prato. Aí está vendo as croquetas de Lucía. Moi ben. Escoita unha cousa, cal crees ti que vai estar millor das que temos aquí? Porque hoxe temos... Claro, son moi distintas. Eu non valdría para estar aí de xurado, Por que non? Váleme todas. Bueno, non, xa, pero al aprobar unha vai che gustar máis que outra, ou? Ai, non sei. Ti vente un día. Bueno, Vente un día a facer aquí de xurado, a traer unha receta, vale? vale, moi ben. Veña, un biquiño grande, parabéns polos 50 euros. Chao. Mua. Gracias. Chao. Aí está Marifé de Lugo, que leva os primeiros 50 euros do día de hoxe, dúa voltas co prato. E, mentras tanto, Lucía Vázquez, sacando as súas croquetas. E vou facer unha salsiña, pizza. porque creo que ainda me vai dar tempo. Ai, sí, porque como che salga como as patacas. Patacas están perfectas. Só que ten un pouco chisco de sal. Sí. Eu creo que, como vou dicir, despois vas me dicir, buah, que conto. Pero eu creo que esta cousa da clase da pataca. Claro. Sí, torrou por fora, pero xa che dixo eu que esta por dentro, porque van A finiñas. culpa de quen era? Da pataca. A culpa era da pataca. Moi ben. Vale. Bueno, mire, fixeche un montón delas, A túa ración non leva tantas, Cantas leva a túa ración do local? 8. Ves? Que hai os 4, 6, 8, que hai dúas racións, Mira, vou facer unha salsiña. 2 racións, fixen tantas, Non sei, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 7, sí. Un Dúas chisco racións, de claro. mayonesa. Un pouco de zume de laranxa. Mayonesa, zume de laranxa, e iso é pemento doce moído. Un poquiño de pimentón doce. Que salsa é esa, muller? Un pouco de ketchup. Que salsa é esa? Non é que me estou inventando, non estou a dicir. Pero nunca a fixeches. No? É un pouco picante, un pouco. Despois... Esto lo facendo ahora. Buah, José Antonio xa pode ter estómago, Non sei por que dis eso. De verdad, fixeches algunha vez ou non? Estou che dicindo que non. E agora tela que probar. Queres a probar? No, quero que probes ti. Queres que a probe eu? Sí, claro. A ver, vou a probar, está boa. Eso que esta mayonesa non é que mesmo me gusta, pero está boa. No, porque é industrial. Sí. Si fora feita por ti, xa sería outra cousa. Home, sí. Bueno, Ou por pois... Xulio, tamén nos valía. Tamén nos valía de Xulio. Pois vamos con Xulio, a ver se tamén inventa unha salsa ou que fai. Eu bastante teño con fritir, cañeta. Ai, estás abrindo. Abreus unha. Ai, Abreus unha soa. cantas vas facer, meu home? Pois, estas. Ti non querías un tupper? Mira, Eu non pedín un tupper, o que non. Mira, o que quero que vexas que aquí había unha que estaba aberta tamén. Tal era, unha que quiso abrir. Esta, mira. Quero que vexas o cremosas que están. Non sei se se vai ver. A ver, quieto aí. Mira. Quieto aí que te están buscando coa cámara. Aí está. Mira. Mira. Queres probar? No, ahora no. Mira. Pero gracias.
Isto é unha pasada, por eso é tan delicada. Por eso é tan delicada. Entón, agora que vamos a Deixa facer... aí que ha de haber que na coma. Vamos a dar a Non te volta aquí. preocupes. Vicente quería, non? Vicente, eu creo que sí. Está dicindo que sí, que a cabeza. Aí está. Voy a quitar este Vaya sobrante. croquetadas, Estos son boas, estas son... Como os percebes. Croquetas. Croquetas, percebes. Bueno, e agora, se me dera tempo a facer unha salsiña, pero me parece que non me dá, non? Xa non me dá. Dixome un paxariño. Pero Eu casi- isto con unha salsiña de queixo de arzúa, con un poquinho de nata, xa tiñamos. Vale, vou ir con José Antonio, se non te importa. No, non me importa. Vale, Contrario. veña, vamos co público da Voltas co Prato, vamos con José Antonio, veña. Vou me sentar, hoxe que non hai público, pode poñer deste lado. Por favor. Aquí, ostras, Relax, verdad? ostras. Pero traballar sentado, Moi ben. isto é unha maravilla. Mi má, E agora, despois, que a ración de croquetas, Vas a ir como un Pepe, bueno, José Antonio e o Pepe. É verdad. Tamén che unha cousa, non son as máis lixeiras do mundo para o estómago. Bueno, hai que sacrificarse, un é un profesional, sabe o que ven. Vale. Estamos vendo aí as dúas receitas, a de Xulio Masa de Lucía, estás vendo a xente na casa. Home, son moi distintas, a verdad, polo menos a presentación. Claro, hai xente, eu coñezo xente que lle gusta a croqueta pequena, hai xente que é friki da croqueta pequena e hai xente que lle gusta a croqueta grande e contundente. Tira pa o croquetón. Entón, neste caso, tes un pouco das dúas. Non sei ti se tiras por máis dunha cada outra. Eu polo medio, sabes? Depende do momento, situación e circunstancia. Tamaño estándar. Tamaño de No, croquetilla. depende de día. Se un día tes fame, dis, pois meto dúas croquetas destas grandes e xa vou. E se vas máis de relax, metes as outras pequeninas, máis elaboradas, disfrutas dunha conversación, as É que, plim. sabes que pasa coa croqueta? A croqueta ten un problema, que pode ser un entrante ou xa un señor plato. Correcto, depende do tamaño que lle metes aí. Exactamente, E a veces poden ir ca guarnición, cas patacas ou Do así. acompañamento. Efectivamente. Exactamente. Soltas. Pois, vámolas ver de preto, queres? Ver solo. Vale, despois comerallas. Ah, cuidado. Tira diante de min. Un aplauso para José Antonio, que está con nós con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Aquí, por favor. Sí. Ahora quero que me digades, Bueno, aí as tens, a xente que está na casa, quero que me digades se o fondo, en vez de unha croqueta, non parece un ovo. Mira, parece un ovo así. É unha croqueta de etiqueta, que é o título do Como programa, ves? pero parece máis un ovo, casi. Antonio. Sí. Ten boa pinta, Sí, Diche como quedou estas a- manteñen, estas Sí, dúas, sí, estas manteñen, Ah, cremosiña, me gusta, cremosiña. Está de maravilla. Sí. Pois agora ves se che gusta o sabor. Pois vamos a dar un aplauso a don ver. Xulio Mato, crack, artista das croquetas, creador, inventor. Estou che dando un aplauso, Xulio. Estou che dando un aplauso. Este non. Estou che dando un non me aplauso. poñas, non me poñas, Ya che dando un aplauso. No, que puxo cañete xa tiña aquí, porque se chupou máis relación. No, por eso no. Vamos para alá. A ver, desde Lucía. Claro, esta xa Ai, é a Lucía, mira que presentación. a presentación, moi Home. correcta, disimulou moi ben as patacas queimadas, todo moi ben por parte de Lucía. Eres un chivato. No. A ver, ele estaba aí escoitando. Estaba. Estaba máis vía. Non queimou moito, só dorou, tostou, exactamente, torrou. Pois vamos dar tamén un aplauso á futura creadora da torta croqueta de ensaladilla. Estou pensando Lucía nesa Vázquez. xa, Logo che digo matas que facer. Veña. Xa teño maquinada. Xa te has Dices, pensado? a ver se pensaches como a Para o mí. próximo día. Veña, Xa teño vamos á pensado. zona de probar. Vamos para lá. Aí á dereita, por favor, no cabeceiro do mesa. Vamos a ver. Así, a Nervios, loco. tensión, no voltas co prato, porque as croquetas sempre marcan moito a Sí. etapa vital dun chef, Se Se efectivamente. faz unha boa croqueta, xa tes gañado moito público. O que fai unha boa Sí. croqueta sabe É cociñar. así. Pois, cando queires, podes ir probando as dúas croquetas e nós, mentras tanto, repartimos cartiños para a xente que está na casa de que fixo as súas croquetas Comela camán, de toda a Hombre, vida. Don Xulio Mato. De cachopo. Sí? Non sei, a ver que lle parece a José Antonio, pero sí, Vale, pero son de cachopo, non? 664-483419 de que fixo Xulio Mato as súas croquetas. De cachopo. Moi ben. Chamade, temos 50 euriños e aí está chamando Francisco Javier de Ourense. Que tal? Boas tardes. Boa tarde, que tal? A ver, dinos, Francisco Javier, de que fixo Xulio as súas croquetas. Fixo as de cachopo. Moi ben, aí está, 50 euros que marchan para a cidade das Burgas, pa Ourense. Bueno, ti si tens que escoller unha con cal quedes.
Eu quedo-me ca de cachopo, Ves? É cachopil, esta é cachopil. O cachopense. O cachopense. Pois nada, unha aperta moi grande, parabéns polos 50 euriños. Moi ben, moitas grazas. Hasta logo. Chao, chao. E agora chegou o momento da verdade para José Antonio, que ten que escoller cal das dúas croquetas é a vencedora do Voltas co Prato o día de hoxe. Pois puséchemelo moi difícil, moi difícil. Pero vai ganar Mami. Mami ela. Lucía, o mellor podía ser él, non sei. No, vai ganar Lucía, aí está Lucía Vázquez, gañadora do Voltas co Prato o día de hoxe. Señoras, señores, nós marchamos, queden como sempre coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán, que vai haber máis receitas. Como sempre, por favor, seguídenos en @voltascoprato, porque aí tenemos penduradas case todas as receitas de todos os días do Voltas co Prato. Bicos, ata mañá, chao, chao.